Poñer en valor o patrimonio monumental de Pontevedra é un dos obxectivos que se fixa o goberno local. Hoxe o alcalde presentou un novo proxecto. Eu creo que facía falta un proxecto destas características, porque, bueno, primeiro, polo que dixen antes, porque é un recurso divulgativo e mesmo didáctico pode ser tamén, quer dicir que para que todos os veciños e veciñas de Pontevedra conozan en profundidade a historia, da que estamos moi orgullosos, e é un atractivo tamén. A iniciativa divídese en dúas partes. A primeira centrarase na reconfiguración do Centro de Interpretación das Torres Arcebispais. O CITA pasará a chamarse CIBIM, Centro de Interpretación da Vila Medieval, e contará con recursos audiovisuais que recrearán a Pontevedra Medieval dos séculos XV e XVI. O CIBIM vai a ser un centro de recepción de visitantes, vale? Con recursos audiovisuais, recreacións virtuais, se vai a manter o vídeo que había, pero se vai a ampliar con outros vídeos sobre o Porto Medieval e tamén sobre o Campiño, falando da importancia comercial e económica dos séculos XV e XVI en Pontevedra. E a partir dese centro de recepcións se recorrerán os sitios arqueolóxicos. A seguinte fase abordará a instalación de paneis informativos en 16 monumentos da cidade. Son principalmente edificios como a Basílica de Santa María, as ruínas de San Domingos, o Teatro Principal, a Praza de Touros ou a Ponte do Burgo. E en todos esos sitios arqueolóxicos haberá paneis con explicacións e ademais un código QR que vai a remitir a unha páxina web para ter, se se quere, máis información e tamén máis vídeos, non? A intención do Concello é que os paneis poidan estar instalados antes de que remate o ano. En canto ao material audiovisual do novo CIBIM, explican que se está a traballar cun equipo multidisciplinar para pulir os vídeos.